Imos facer un repaso sobre operacións con polinomios. Que o máis importante que temos que saber, pois o primeiro que un polinomio. Pois un polinomio está formado por monomios, así que o primeiro será saber que diantres é un monomio. Un monomio é un número seguido dunhas letras que están multiplicadas, ese número e estas letras. O número chamase coeficiente, isto non é moi importante, pero é para que cando diga coeficiente saibas a que me refiro, e as letras chamanse parte literal. Por exemplo, isto sería un monomio. Menos 23, que é un número, pode ser negativo ou pode ser positivo, e x cadrado z. Fíxate que se non poñemos nada aquí, quere decir que hai signos de multiplicar, pero xa non os escribimos. Isto é menos 23 polo valor que teña x, que non o sabemos, ou que pode ser varios, polo valor que teña i ao cadrado e polo valor que teña z. Pois é unha multiplicación de 4 factores. Menos 23 por x por i cadrado por z. Entón, máis exemplos de 2x ou 5a ou menos b. Claro, aquí, por exemplo, cal é o coeficiente? Menos 1. Se eu escribo menos 1 por b, pois o 1 xa non se pon menos b. Neste caso, o coeficiente de 5 é a parte literal 1a. Podría ser tamén, pois, eu que sei, menos 5 Paco. P por A por C por O. Bueno, pois é unha combinación curiosa, pero pode ser. E podría ser, por exemplo, 8 Suso. Pois non, porque como estou multiplicando S por S, isto en realidade sería 8S cadrado UO. Entón iso, un número, unhas letras. Non os podo sumar. 8 máis S cadrado non é un monomio, serían 2. O monomio 8 é o monomio S cadrado. Imos coas operacións, que é o que nos interesa. Cando podo sumar ou restar monomios? Bueno, pois só cando son semellantes. Isto quere decir que teñen a mesma parte literal, as mesmas letras ollo e cos mesmos expoñentes. Quero decir, pois 2a cadrado b cubo c é semellante a menos 5a cadrado b cubo c, porque esta parte e esta son iguais. En cambio, 7xi e 3x cadrado i non son semellantes, porque na que teñen as mesmas letras, x e i, este x está sen nada, este x está elevado ao cadrado. Polo tanto, non son semellantes, non se poden sumar. Non pasa nada, deixas así e xa está. Vemos aquí algúns exemplos que si podo facer. Pois 2x máis 3x, 5x. Cando teño a mesma parte literal, as mesmas letras cos mesmos expoñentes, aquí habería un 1 que non se pon, o que fago é simplemente sumar os coeficientes. 2 máis 3, 5x. Imagina que, en vez de x, pois, mazás. Pois eu teño 2 mazás máis 3 mazás, 5 mazás. 5x i cadrado menos 7x i cadrado, pois o mesmo. As partes literais son iguais, polo tanto son semellantes. Podo sumalos ou restalos. Mais 5 menos 7 vai me dar menos 2. Pois menos 2x i cadrado. E por último, menos 2 i cubo menos 5 i cubo. Pois o mesmo. Parte literal é a mesma, i cubo. Simplemente sumo ou resto os coeficientes. Menos 2, menos 5, menos 7. Menos 7 i cubo. Para multiplicar ou dividir, me vale dous monomios calquera. Que teño que facer? Pois vou multiplicando. Primeiro, signo por signo, máis por menos, menos. Despois, número por número. 2 por 3, 6. Menos 6. E agora, letras por letras. As que se poidan, por exemplo, x por x cadrado, por propiedades das potencias, cando teño unha multiplicación de potencias da mesma base, sumo expoñentes aquí como subese un 1, ainda que non o poña, pois x por x cadrado, x cubo, x elevado a 3. E agora i e z non teñen ningún que sexa similar, así que simplemente i por z e z. Lembra que se non poñe nada como se houvese aí un punto de multiplicación. Entón, i por z é i z. E pasamos ás operacións con polinomios.
Para o que é suma e resta, pois igual que antes, só vou poder sumar os monomios semellantes. Entón, aquí, este monomio podo sumalo con algún destes? Non, pois non teño nada que facer. Para isto, o que eu che recomendo é que collas os dous polinomios e os coloques como se fose unha suma ou unha resta normais. E igual que cando fago unha suma ou unha resta, poño as unidades coas unidades, as decenas coas decenas e as centenas coas centenas, e as unidades de millar coas unidades de millar e as décimas coas décimas, aquí vou ter que poñer os monomios semellantes na mesma columna, porque así x con x podo sumalo, x cadrado con x cadrado podo sumalo e x cubo con x cubo. Que pasa? Que xusto x só hai aquí e x cubos só hai aquí. Entón, pois, este non ten con ningún que sumarse de aquí e este ningún co que sumarse de aquí. Entón, simplemente, eu agora vou e fago 3 máis 2, 5. 0 máis menos 4, cuidado, aquí habería un 0. Entón, 0 máis menos 4. Que fago? En realidade poñemos un máis, pero pensa que máis que sumar é xuntar. Estou xuntando nada con menos 4x. Que me queda? Pois menos 4x. Mais 5. Aquí o mesmo. Estou facendo menos 2 máis 7. Estou xuntando menos 2 con 7 e quedaría 5x cadrado. 5 positivo. E 5x cubo o estou xuntando con nada, con 0, pois 5x cubo. E se fose unha resta? Restar podes facelo igualmente, restando cada monomio de un polinomio co semellante do outro, é dicir, o x cadrado con x cadrado, o x se vese co x, o x cubo se vese no outro con x cubo, é o número con número. Pero que pasa? Que tes que ter en conta que este menos fai que sexa todo o tempo cambiando de signo. Sexa máis 3 menos máis 2. Isto que teño aquí. Ou, por exemplo, aquí sería menos 2 menos 7. Como a mí isto líame un pouco, é o que che recomendo, pero non tes por que facelo, é que primeiro lle cambies de signo a todos os de abaixo. Entón, este 7 era positivo, agora é negativo. Este menos 4x era negativo, agora vai ser positivo. E este máis 2 era positivo, agora pasa a ser negativo. Como cambiei o signo a todo, agora é o mesmo que eu sume isto. É o mesmo facer 5 menos 3 que facer 5 máis menos 3. Se lle cambio o signo o 3, podo sumalo en vez de restalo, é o mesmo. Pero lémbrate que sumar non quere decir sumar, é xuntar. Entón, xunto 3 menos 2, pois 1, máis 3 menos 2, máis 1. 0 máis 4x, máis 4x. Menos 2 menos 7, menos 9x cadrado. E 5 máis nada, 5x cubo. Este é o resultado da suma, este é o resultado da resta. Imos entón agora co máis complicado, o produto, a multiplicación de dous polinomios. Hai varias formas de facelo. Eu vouche ensinar 3. Ti escolle o que che resulte máis sinxelo, o que vexas máis claro, ou o que sexa. Empezo por esta forma, porque como se parece a multiplicación normal de números, pois igual che resulta máis sinxela, pero bueno, se non, pasa o seguinte método, se crees que che pode ser máis cómodo. Se o fas así e falta algún grao, por exemplo, aquí teño termo independente, non teño nada en x, non teño monomio en x, como aquí, máis 5x, e despois teño x cadrado. Eu te recomendo que deixes o oco. Por que? Porque así non te vas a liar. Pero fai como queiras, podes facelo todo seguido. Entón, o que teño que facer é multiplicar este monomio por todos estes. É dicir, menos 3 por todos estes. E despois x cadrado por todos estes novamente. X cadrado por todo este polinomio.
Entón, empezo por menos 3. Menos 3 por menos 7, menos por menos máis, 3 por 7, 21. Menos 3 por máis 5x, pois máis por menos, menos. 3 por 5, 15, e o x mantense aí. Menos 3 por menos 2x cadrado, pois menos por menos, máis 2 por 3, 6, e x cadrado. E por último, pois menos 3 por 3x cubo menos 9x cubo. Agora, se pensas no que sería facer unha multiplicación normal, se aquí tiveses un 0, pois terías toda unha ringleira de ceros, ou simplemente, en vez de empezar nesta posición, a seguinte multiplicación, como te saltaches unha, empezarías aquí. E outro xeito de velo é x cadrado por menos 7 menos 7x cadrado. Pois o poño nesta columna, na columna do x cadrado. Menos 7x cadrado. Agora, x cadrado por máis 5, pois isto sería como se fose máis 1 por x cadrado, máis por máis, máis 1 por 5, 5, e x cadrado por x, x cubo. Porque lembra que cando multiplico dúas potencias da mesma base, o que fago é sumar expoñentes, polo tanto, x elevado a 2 máis 1, 3. X cadrado por menos 2x cadrado, menos 4x cuarta. E x cadrado por 3x cubo, pois 3x quinta. E agora, como nas multiplicacións, remato sumando. E en realidad estou sumando dous polinomios, este con este. Entón, que sumo as cousas, os monomios que son semellantes, teñen a mesma parte literal, as mesmas letras. Entón, 21 números con números non hai máis, pois máis 21. Menos 15x, máis nada, menos 15x. Vou non escribir ben. 6 menos 7 menos 1 x cadrado. Menos 9 máis 5 menos 4x cubo menos 4x cuarta e 3x quinta. E non había que facer ningunha operación. O resultado definitivo é este. Que o ves claro así? Deixa aquí o vídeo, non te líes máis. Faino sempre así. Agora fai varias multiplicacións para coller soltura, para practicar, e xa o tes. Que igual isto non te convence moito? Bueno, pois imos co método da táboa. En que consiste? Consiste en coller cada un destes monomios e poñelos pois nunha fila ou nunha columna. Eu, no meu caso, os poño en fila. Os que son positivos xa non lle poño máis, non fai falla. Os do outro polinomio, pois se estes foron en fila, pois estes en columna. Poño x cadrado e menos 3. E agora vou facendo todas estas multiplicacións. Entón vou facendo x cadrado por 3x cubo, pois 3x quinta. E aquí menos 2x cuarta, aquí 5x cubo, aquí menos 7x cadrado. E aquí abaixo menos 3 por 3 menos 9x cubo. Menos 3 por menos 2 máis 6x cadrado. Menos 3 por 5 menos 15x. E menos 3 por menos 7 máis 21. E agora fago o mesmo. Teño que sumar os que sexan semellantes. E cales son semellantes? Pois os cadrados cos cadrados, os cubos cos cubos. En este caso xa está. Pero fíxate que podría ser, bueno, pois que este fose un x, entón se sumaría con este, ou cosas así. Nos pasaría igual que antes. Empezaría a poñer 3x quinta menos 2x cuarta, e agora veñen os cubos. 5 menos 9 menos 4. Menos 4x cubo. Vou non poñer mellor por aquí abaixo. Os cadrados 6 menos 7 menos 1 menos x cadrado, e xa menos 15x máis 21.
Que che gusta este sistema? Utilízao, deixa o vídeo a practicar. Que te ves moi forte? Pois tamén o podes facer en liña. En liña é un rollo. Ten a cousa boa de que non tens que recolocar nada, pero é moi fácil liarse. Entón, o importante aquí é que eu de cada un destes o multiplique por todos estes. E despois o menos 3 por todos estes. Ou ao revés, este por estes dous, este por estes dous, este por estes dous e este por estes dous. Como eu teño así, pois vou empezar collendo este por este e así. Para irme asegurando que non me deixo nada, cada vez que fago un produto, vou decir 3x cubo por x cadrado, e isto me dá 3x quinta. 3x cubo por menos 3, menos 3x cubo. Vale. Xa multipliquei este monomio por todos os deste polinomio, por este e por este. Pois xa acabei, paso o seguinte, que é este. Moi ben. Menos 2x cadrado por x cadrado e por menos 3. Cambiamos de cor. Menos 2x cadrado por x cadrado menos 2x cuarta. Menos 2x cadrado por menos 3 máis 6x cadrado. Rematei. Xa multipliquei este por estes dous. Este por estes dous. Agora este por estes dous. Volvo a cambiar de cor. 5x por x cadrado máis 5x cubo. 5x por menos 3 menos 15x. E último, menos 7 por x cadrado menos 7x cadrado. E menos 7 por menos 3 máis 21. Se o fixen ben, dado que aquí había 4 monomios, pois aquí ten que haber 4 rayas por cada monomio. E como aquí había 2, pois aquí ten que haber 2 rayas por cada monomio. En total, 8 produtos. Agora, aínda non rematei, teño que xuntar os que sexan semellantes. Entón, 3x quinta non ten ningún semellante. Este cubo, cuarta, cadrado, cubo, x, cadrado, número. Pois nada, non hai ninguna quinta. Agora busco cuartas, só está este. Pois menos 2x cuarta. E agora busco cubos. Menos 3x cubo máis 5x cubo máis 2x cubo. Vou aos cadrados, 6 menos 7 menos 1x cadrado, e agora xa, menos 15x máis 21. Este sistema normalmente é o que se usa cando se colle soltura, pero como ves é moi fácil liarte, que aquí non sumes os que tes que sumar, que aquí se che esqueza algún produto, pero bueno, estes son como os 3 métodos máis típicos, en liña, con táboa ou como se fose unha multiplicación numérica. Escollo que máis che guste e a practicar.